Os bolechas van aprender educación viaria ca policía local. Os policías andan en coche, moto, bicicleta e incluso a pé. Os policías dirixen o tráfico e vixían cun coche cámara todos os vehículos mal estacionados. Tamén axudan nos accidentes. Coidan o medio ambiente, protexen os cidadáns. Este libro é para aprender educación viaria. Os bolechas aprenden que os nenos non poden ir só pola rúa. Os peóns non poden andar pola calzada. As rúas cruzanse polos pasos de cebra. Os semáforos non se poden cruzar en vermello. Hai que cruzalos en verde e hai que mirar primeiro para os lados. Nos garaxes hai que ter cuidado porque entran e saen coches. Nos autobuses hai que sentarse ben e non se pode lixalo. Tamén non se pode distraer o conductor. Os autobuses non se poden cruzar por diante, é moi peligroso. Hai que deixalos marchar, tampouco por detrás. É moi perigoso. No coche hai que poñerse o cinturón de seguridade e tamén a cadeira. Hai veces de seguridade para os bebés. Os nenos pequenos non poden ir en moto. O lixo tírase as papeleiras. Os bolechas coidan o medio ambiente, as plantas e os animais. Os bolechas remataron a clase e xon a andar pola rúa.